Olá a todas e a todos, máis unha vez xa son 3 meses desaparecido do canal porque ao final, como nos acontece a moitos, non é? As redes sociais e os media como este do YouTube son para os tempos libres e últimamente non teño moito tempo libre. Comecei a traballar en outubro en Ourense, unha provincia que nunca tiña traballado en Ourense, ningún lugar de Ourense. Por agora tiña traballado en escolas e escolas de idiomas na provincia da Coruña, fundamentalmente perto da cidade da Coruña, Santiago e tamén en Lugo, na provincia de Lugo tamén traballei na escola de idiomas. E desta vez, pois, tiven a sorte, por así chamalo, non? De vir traballar a Ourense. Cuanto a distancia, non foi tanta sorte, porque por estrada son quase 2 horas, e comecei as primeiras semanas viaxando e xa vin que non daba a vida para poder traballar indo e vindo de carro, non era imposible, porque tiña aulas quase todos os días, 8 horas e media da mañá, acababa acordando moito cedo, chegaba bastante tarde, depois tiña de preparar as aulas dos días seguintes, en fin, imposible. Entón decidín vir para aquí, para Ourense, para morar aquí, e depois de moito buscar, moito, encontrei un apartamento perto da escola en que estou a dar aulas, tipo 10 minutos andando, unha cousa así. E, bon, en fin, é un apartamento bastante pequeno e bastante vello, ten unhas xanelas destas con vidro que, bon, en fin, pasa o ar a través diso. Felizmente, pois, por agora non está a facer moito frío para as datas en que estamos, non é? Agora xa estamos en decembro e ainda así non está a facer moito frío. E pronto, por agora vamos aguantando, embora haxa tamén bastantes cousas que non estaban en moito bon estado no apartamento, sen ir alén, o xubeiro non estaba, e ese tubiño, non é, que vai até o xubeiro, pois estaba tamén quebrado iso. En fin, compreino, coloqueino e aínda o dono non me pagou e xa estamos en decembro. Que non debía ser eu a arranxar estas cousas, que iso é cousa do dono, mas xa sabemos como son algúns. Pois así estamos. Tamén teño aquí a válvula do aquecimento dun dos aquecedores, o que está aquí na sala, que tamén está quebrado, e se moves un pouco iso saise do lugar e comeza a porse ao máximo de temperatura, en fin, moitas cousas. A maçaneta da porta do cuarto tamén, a parte interior está quebrada, se tentas abrir ficas coa maçaneta na man, en fin. Non vou continuar con máis detalles así, aprofundados, mas é iso, estou xa aquí, cheguei pois meados máis ou menos de novembro, acho que foi, non sei, há un mes e pouco que estou aquí en Ourense. E, ben, as aulas ben, a rapaziada bastante ben, máis ou menos o que esperaba, non esperaba ningún milagre nin nada, e há algunha alumna que até fiquei sorprendido do ben que está a aprender portugués. Estou a dar portugués aquí, non tiña falado, mas é iso. E pronto, os profesores ben, todo ben con todo o mundo por agora, por enquanto sen moito problema, e aínda que, en fin, como en todo lugar, pois há así algún profesor con a súa forma de ser que nen sempre encaixa ben con todos, mas xa sabemos como son as persoas, non podemos estar todos felices e amiguísimos, non é? Porque non, é imposible. Cada cual ten a súa forma de ser e ao final, pois, non dá para
para sermos todos moito amigos, mas o importante é, pois, iso, ter un bon ambiente de traballo e facer o que debemos facer, non é? E nada, fundamentalmente é iso, con todo isto, as aulas e tantas cousas, pois estou completamente desaparecido, porque é a responsabilidade e ao final, pois, tento facer as cousas do mellor xeito posible e pronto, é o que há. E nada, outras cousiñas que estou por aí a facer, estou a preparar un libro como coordenador que debería sair agora en xaneiro, e tamén un libro que xa há tempo que que preparei, que enviei e que posteriormente conseguí, pois, novas informacións que me permitiran aprimorar pois, a parte documental de onde ven o libro e tamén, pois, depurar algunhas grallas que tiña, porque a miña fonte principal, pois, eran uns documentos xa bastante deteriorados, e ese libro, en principio, sen nada errado acontecer, debería sair en marzo tamén, de 2025, que xa está aí á volta. E que máis? A guitarra, segunda guitarra, que tiña previsto pois, deixar perfeita xa acabada, ficou parada durante bastante tempo, depois de facer o deseño, imprimir as pezas, colar as pezas. Estes días botei masa para cubrir zonas que non ficaran perfeitas, sobre todo as unións entre as diversas partes, non é? Da guitarra, que está formada por 5 partes. Lixei tudo e agora está quase perfeito. Falta aí un pequeno detalle e depois xa comprei tamén o material para colocar fibra de carbono e vamos ver se consigo, porque nunca tiña traballado con fibra de carbono con este tamaño. Tiña feito unhas pezas pequenas de forxado de fibra de carbono, mas moi pequenas. E agora vou tentar facer o corpo da guitarra, pois iso, todo como unha especie de capa protectora, nin sería ben protectora, non é? Un pouco estética, estrutural, ou seja, a fibra de carbono tamén bastante leve, que non incrementa o peso da guitarra, facer con que sexa para alén de eléctrica, dar tamén unha parte acústica, e por iso a fixen xa esvaciada, e xa non falta moito. Iso sí, non teño un forno enorme para colocala, nen me fío moito diso, porque como está feita de PTX con fibra de carbono, o filamento, se callar as temperaturas non sei se lle podería afectar, a pesar de que para poder derreter este plástico é necesario, se non estou errado, entre 220 e 240 graus para curar o epoxi que acompaña a fibra de carbono, en partes iguais, non é? Penso que eran 160 graus 8 horas no forno, para que fique curado, que é como dicen eles, que fique curado iso. E entón, claro, non teño esa posibilidade, entón outra posibilidade é deixalo nun lugar non húmido durante 21 días, até que fique completamente curado, pero esa non teño, este proxecto xa iniciei há moito tempo, entón non faz mal, non importa. Entón é iso, xa teño por aquí o asunto, os materiais, todo perfecto, xa falta pouco. E nada máis, estou aquí en Ourense co computador pequeno que construín, ese que xa tiña mostrado noutras ocasións, e por agora está a funcionar ben, na verdade, non teño queixa. Depois de instalar, porque tiña pedido no servizo técnico que me instalasen un Windows, unha licenza que xa tiña do computador que xa non utilizo, que acontece que non deberon facer ben o seu traballo porque funcionaba fatal. Entón, ao final acabei instalando eu un sistema operativo que non é, é un sistema modificado, un Windows 11 modificado, que máis leve do normal, e nada, en breves tentarei colocar outros para ir facendo probas e pouco máis, traballando e facendo cousiñas pouco a pouco.
Entón nada, como xa estaba há 3 meses en silencio, pois agora iso, deixo por aquí este vídeo para que vexa o persoal que non estou morto aínda, estou aquí vivo. E nada, xa irei comentando as novidades se apareceren, e espero que todo o mundo teña un bon Natal, unhas boas ferias, e pois xa nos veremos cando callar ben, non sei cando será, mas é iso. Un grande abrazo para todo o persoal, moita forza e continuamos por aquí, continuamos xuntos. Chao.